O tema 9 é o tema de normalización contable. A ver, así unha idea inicial. Que pasaría se cada empresa levase a contabilidade como quixese? Pois que non valería de nada, de acordo? A contabilidade o que xenera é información. Se esa información non é entendible por calquera, non vale para nada. Entón, para evitar iso, o que existe é unha normalización contable, nunha palabra, que todas as empresas teñen que levar a contabilidade tal e como di a lei. E a lei é precisamente o Plan Xeral de Contabilidade. De acordo? Pero neste tema, o que imos ver é, basicamente, que isto do Plan Xeral Contable, as partes que ten, e hai unha parte moi importante que é a codificación de contas, que iso tedes na aula virtual, tedes un tutorial feito por min que explica paso a paso como hai que facer para contabilizar, para ver que código se lle asigna a cada conta. De acordo? Vale? Sí? Ben, entón, bueno, pois temos aí un poquinho a definición de normalización contable, que é importante decir que isto a nivel supranacional, é dicir, que realmente a armonización contable non é solamente en España, senón que vai máis allá das súas fronteiras. De acordo? Vale? E basicamente estas dos son as dúas normas ou tipos de normas que se utilizan para esa armonización contable. A SNIC e a SNI. Vale, isto tampouco é o máis importante. Que plan xerais contables temos en España? Pois basicamente temos dous plans xerais contables. De acordo? O Plan Xeral de Contabilidade, o normal, por así dicilo, e o Plan Xeral Contable de PEMES, Plan Xeral Contable de PYMES, de pequeñas e medianas empresas. Vale. Este é o que imos utilizar nós, é o único que imos utilizar. Nós non imos utilizar este de aquí, nin este ano, nin en segundo que se dá en contabilidade e fiscalidade. O que se utiliza é este de aquí. De acordo? É máis sinxelo, é máis sencillo que o Plan Xeral de Contabilidade. Por qué? Porque é para pequenas e medianas empresas. De acordo? É máis reducido e máis abreviado. Cantas partes ten o Plan Xeral Contable? O Plan Xeral Contable ten 5 partes, que vai, por así dicirlo, do máis xeral ao máis concreto. Primeiro temos o marco conceptual da contabilidade, as normas de registro e valoración, as contas anuais, o cadro de contas, que é o que nós imos utilizar nos exercicios, e as definicións e relacións contables. De acordo? Imos ir vendo así un poquinho de que vai cada unha destas partes. Vale, importante, destas 5 partes, as 3 primeiras, a primeira, a segunda, a terceira, marco conceptual, normas de registro e valoración e contas anuais, son obrigatorias, sí ou sí hai que seguilas, e estas dúas non. Inda que na práctica todas as empresas utilizan este cadro de contas e as definicións e relacións contables, de acordo? Pero por lei, as únicas 3 obrigatorias son estas 3 primeiras. Imos ir vendo así un poquinho por encima cada unha delas. Vale, as 3 primeiras, marco conceptual, normas de registro e valoración e contas anuais. O marco conceptual, vale, aquí o que se explica son os principios contables. Vale, pois como o seu propio nome indica, son os principios, os alicerces, os pilares nos que se debe sustentar a contabilidade. Son moi xenéricos, moi xenerais, non son nada concretos, pero toda a contabilidade ten que estar baseada nestes principios. Os máis importantes son estes de aquí. Nós, por exemplo, este ano imos falar un poquinho de prudencia, cando vexamos gastos e ingresos. Xa falamos un poquinho do principio de importancia relativa cando vimos os sucesos contables, de acordo, ese exercicio que había que contabilizar ou non a caixa de clics. Dicíamos, polo principio de importancia relativa, vale, pois non é necesario contabilizalo nese momento. O principio de uniformidade tamén. O principio de vindicación, de devengo, en español. De acordo? Vale, pois este tamén
imos utilizalo. Vímolo no primeiro tema, cando falamos da diferencia que hai entre pago, gasto, ingreso e cobro. De acordo? Vale? Ben, pois iso, simplemente son unha serie de principios xerais, moi xenéricos, que sirven para bueno, que fundamentan calquera contabilidade que se queira levar. Vale, as normas de rexistro de valoración é concretar un pouquiño os principios contables, de acordo? Estes principios contables son demasiado xerais. Entón, para evitar isto, na segunda parte establecense unha serie de criterios concretos e detallados, estes xa son concretos e detallados, que desenvolven eses principios. Son de obrigado cumprimento. Por exemplo, no tema 2, tema 1, cando vimos o de precio medio ponderado FIFO, ¿sí? para as mercadorías, bueno, pois é unha norma de rexistro de valoración do plan xeral contable, que di que as mercadorías, cando entran no almacén dunha empresa, pois a valoración de mercadorías nunha empresa, mercadorías de calquera tipo de existencia, en realidade, pois ten que seguir un deses dous sistemas de valoración, de acordo? Un bo exemplo, porque xa coñecemos, de norma de rexistro e valoración. A terceira parte, que as contas anuais, vale, esta realmente vense en contabilidade, simplemente son uns documentos, unhas contas que se fan a final de ano, que son o balance, a conta de resultados, memoria, hai dous máis, pero esos non os vemos, ni sequera se ven en contabilidade, de acordo? Vale, simplemente hai que quedarse aquí con que son uns documentos, uns estados financeiros que se fan a final de ano, e o plan di como hai que elaboralos, de acordo? A nivel práctico a nós o que nos interesa é isto aquí, o cadro de contas. De acordo? O cadro de contas. Claro, nós ata agora o que estivemos vendo foi as contas polo seu nome. Clientes, banco conta corrente, caixa euros, proveedores de inmobilizado a longo prazo, capital social. Vale, pois todas e cada unha desas contas teñen asociado un código, un díxito, un código de 3 ou 4 números. De acordo? E isto está feito de tal maneira que cada conta está total e absolutamente identificada, ou podes identificar segundo o grupo o que corresponda. Entón, vamos a ver. No plan xeral contable de PEMES, que é o que nos vemos, todas as contas están clasificadas en 7 grupos. De acordo? En 7 grupos. Esta clasificación establecese en función de 3 criterios. En primeiro lugar, segundo a natureza do elemento patrimonial, de que elemento patrimonial esteamos falando. E aquí interesanos moito esta diferenza entre grupos do 1 ao 5 e grupos 6 e 7. De acordo? Porque os grupos do 1 ao 5 son os que imos ver para esta variación, ben, dereito e obriga, e para a variación terceira xa empezaremos a ver, aparte destes de aquí, os gastos e os ingresos. É dicir, estes de aquí de momento non os imos ver, nin os 6, nin os 7, nin gastos, nin ingresos. De acordo? Nos imos centrarnos no que coñecemos. Ben, dereito ou obriga, activo ou pasivo, ou neto. Que son, de momento son as que coñecemos. O seguinte criterio para codificar as contas é o prazo, que o elemento patrimonial permanece na empresa, sexa de longo ou curto prazo. Sabemos que non é o mesmo un proveedor de inmobilizado a longo prazo que un proveedor de inmobilizado a curto prazo. De acordo? E por último, a función que o elemento patrimonial desempeña dentro da empresa, se está dentro ou fora do tráfico.
O tráfico da empresa é a que se dedica. É dicir, se eu digo que é unha empresa que se dedica a fabricar ordenadores, ese é o seu tráfico. Todas as operacións que pagan relacionadas coa compravenda de ordenadores está dentro do tráfico. Todas as operacións que pagan fora do tráfico é que non teñen que ver directamente con con ese comercio ou fabricación amigual de ordenadores. De acordo? Ben. Cada un destes 7 grupos está subdividido en subgrupos e contas. Entón, temos primeiro díxito, que nos di que o grupo. Un exemplo, activo non corrente. Todas as contas que estean no grupo 2 son as contas de activo non corrente, que xa vimos. Os activos, bens e dereitos que permanecen na empresa máis dun ano. De acordo? Segundo díxito, o subgrupo. Por exemplo, o subgrupo sub-22 son as inmovilizacións materiais. É dicir, é activo non corrente, pero non é, por exemplo, unha aplicación informática, porque a aplicación informática non é unha inmovilización material. Vai ser, por exemplo, unha máquina, ou un elemento de transporte, ou construcións, ou un terreo. De acordo? Terceiro díxito sería xa a conta, que é o que imos utilizar nós. Nos imos utilizar ata 3 díxitos, a conta. Por exemplo, neste caso, o 20... Un segundinho. Efectivamente, había aí un pequeno erro. É o subgrupo 21, inmovilizacións materiais, non o 22. Entón, diciamos, grupo 2, activo non corrente. Subgrupo 21, inmovilizacións materiais. Terceiro díxito que é a conta, a 218, elementos de transporte. De acordo? Esta é o que imos utilizarnos. Non imos utilizar nin 2, nin 21, 218. Haberá máis adiante, cando vexades o Contasol, é dicir, a aplicación informática para a contabilidade, vamos ver que realmente non imos utilizar contas, sino subcontas, é dicir, máis díxitos. Pero iso xa o veremos. De momento, quedámonos ata aquí. De acordo? Grupo, subgrupo e conta. Vale? De acordo? Entón, que grupos temos no noso plan xeral contable, centrándonos no 1 ou 5, insisto, 6 e o 7, que son compras e gastos, vendas e ingresos, xa o veremos para a variación que ven. Esa, olvidámonos agora. Do 5, vale. O grupo número 1, financiamento básico. Son recursos propios e financiamento alleo. É dicir, é o capital social e son todas aqueles débedas que ten a empresa a longo prazo, que ten que devolvelas a máis dun ano. De acordo? Sí? Entón, seguimos o plan de contas. Este é un documento que tedes colgado na aula virtual, que tedes que imprimir, porque isto podelo levar ao exame. E ten que ser este, non vale levar outro. De acordo? Ten que ser este. E non pode estar marcado, non pode estar subliñado, ni posto con rotulador, ni nada de nada. Iso te lo posto en 3 ou 4 sitios distintos. De acordo? Non se vai aceptar no exame que utilicedes un plan xeral contable que estea marcado. De acordo? Tens que levar este, el limpo. Entón, se temos aquí, se vemos, grupo 1, financiamento básico, financiación básica en español. Temos, por exemplo, capital social, que é unha conta que xa coñecemos. A conta 100, que a imos utilizar. De acordo? Que máis? Que outras contas coñezo eu xa deste grupo? Pois, por exemplo, a 170, débedas a longo prazo con entidades de crédito, cando me dá ou cando recibo un préstamo de un banco e teño que devolverlo a longo prazo. De acordo? Proveedores de inmobilizado a longo prazo, tamén o coñecemos xa. Ainda outro día saíu nun exercicio.
Vale? De momento coñecemos moi pouquiñas, e moi pouquiñas vamos a utilizar, pero obviamente xa temos que saber en que grupo está e localizar a conta. De acordo? Vale, exactamente. Imos ao grupo 2. O grupo 2 é o activo non corrente. Son bens e dereitos, é dicir, activo, que permanecen na empresa máis un exercicio económico. Estes son obrigas, estes son bens e dereitos. De acordo? E si, aquí xa coñecemos bastantes. Coñecemos máis. Por exemplo, todos o grupo 21, pois, máis ou menos xa o fomos vendo. Terreos e bens naturais, construcións, maquinaria, útiles, utillaje, mobiliario, equipos para procesos de información, elementos de transporte, de acordo? ¿Sí? Moitas veces nos grupos temos unha conta final, neste caso, por exemplo, 219, que significa que é un caixón desastre para poder meter todo aquelo que non fun capaz de meterlo aquí. Pero, ollo, non podo utilizar indiscriminadamente. Non podo coller e dicir, meto todo en outro inmobilizado material e xa está. Non. Se é un elemento de transporte, que leva un elemento de transporte, non a outro inmobilizado material. De acordo? Estos son das inmovilizacións inmateriais, a que coñecemos é aplicacións informáticas. De acordo? Que é do subgrupo 60, de 20, non do 21, do 20. Vale. O grupo 3 existencias, que son todos os produtos, mercadorías, materias primas, o que sexa, que a empresa ten inventariado no almacén. De acordo? De aquí só coñecemos unha conta, pero logo aquí vamos a utilizar un montón. Portanto, unha conta que xa podedes ir pixando, que é a 300. Mercadorías. De acordo? A 300. Non é necesario poñer iso de mercadorías xa. Vale con poñer simplemente mercadorías. De acordo? Vale. O grupo 4, este é moi importante, este grupo. Imos utilizalo moitísimo. De acordo? Son acreedores, é dicir, alguén a quen eu lle debo pasta. E debedores, alguén que me debe pasta, pero sempre que estean relacionados con operacións comerciais, é dicir, dentro do tráfico da empresa. E pode ser tanto a longo como a curto prazo, de que normalmente van ser a curto prazo. De acordo? É dicir, dereitos e obrigas con orixe no tráfico da empresa. ¿Sí? Vale? Entón, aquí sí que temos unha chea delas que iremos utilizando. Por exemplo, no grupo xa 40 a 400 proveedores, facturas pendentes de pago por compras de mercadorías non pagadas, proveedores e efectos comerciais a pagar, o mesmo pero con unha letra de por medio. De acordo? Acreedores por prestacións de servizos, tamén a vimos xa nun momento dado. Recibo unha factura da luz, por exemplo, e se non a pago, acreedores por prestación de servizos. Clientes e efectos comerciais a cobrar. De momento estes 4 aquí non me pagades caso. De acordo? Isto verase máis adiante. Clientes e efectos comerciais a cobrar. Deudores, debedores, tamén a vimos. E a 440. Vale? E na terceira variación imos ver, por exemplo, bastantes as de IBE tamén, as de persoal. Este é un grupo que vamos utilizar moitísimo. Repito, dereitos e obrigas dentro do tráfico. Por último, o grupo número 5, contas financeiras, que son os medios líquidos disponibles, nunha palabra, tesourería, caixa e bancos, e despois, dereitos e obrigas a curto prazo, pero alleas ao tráfico da empresa. É dicir, pode ser tanto a favor da empresa como en contra, sempre a curto prazo e sempre fora do tráfico da empresa. De acordo? Por exemplo,
Vale, temos o 5, Caixa e banco. Esta é, nós utilizamos o nome simplificado, banco conta de crédito, de acordo? A 572. ¿Sí? Vale? A 572. De acordo? E temos a 570, Caixa, euros. ¿Sí? E despois, pois, por exemplo, a 500... Vale, o grupo 50, o subgrupo 52. Débedas a curto prazo con entidades de crédito. O mesmo que vimos antes a 170, pero neste caso a curto prazo. Proveedores de inmobilizado a curto plazo, 523. Y sabemos que a veces se dan esas similitudes no plan xeral contable. 170 a longo plazo, 520 a curto plazo. 173 a longo plazo, 523 a curto plazo. Non sempre, pero a veces será. Estes serían obrigas a curto plazo. E para ver un exemplo de dereitos a curto plazo fora do tráfico da empresa, teríamos, por exemplo, a 542, créditos a curto prazo, que son cando ti lle deixas cartos a outra empresa, por lo tanto, tes un dereito sobre esa empresa, pero non é por un venda de mercadorías, é fora do tráfico, porque lle deixaches cartos, e ti non és un banco, por lo tanto, está fora do teu tráfico. De acordo? Estes son os 5 grupos que de momento imos ver na segunda variación. Recomendo encarecidamente ver ese tutorial que explica moi detidamente como codificar unha conta, de acordo? Porque pisádevos que tedes que levar este documento a este, como se chama, examen, e non pode estar marcado, de acordo? Non pode estar marcado. Entón, se eu non sei ben como atopar unha conta, pois, evidentemente, o código dunha conta, evidentemente, voume volver tolo no exame. Tiene que saber ben que eu diga clientes, que diga, vale, clientes é un dereito derivado do tráfico, por lo tanto, ten que estar no grupo 4. De acordo? Vale, despois, dentro do grupo, pois, podo vacilar un pouco, pero vamos, saber, de acordo? Ou tesorería, bueno, pois é que está no 5. Ou maquinaria, que está no 2, efectivamente. Ou capital social, que está no 1. É dicir, iso tedes que saber. De acordo? Entón, botadelle un vistazo a ese tutorial e despois os 2 exercicios que hai 3 exercicios. 2 deles é precisamente para buscar as contas e practicar. De acordo? Sí.